Pontevedra avanza na súa aposta pola compostaxe. Esta mañá o goberno local aprobou o reparto de 8.000 composteiros entre os veciños da cidade. Trátase de dotar de composteiros individuais a todas as vivendas unifamiliares, urbanas ou do rural que teñan unha pequeniña horta, é dicir, teñen que ter un pequeno espacio onde poder ubicar, onde poder darlle uso. É o único requisito que se vai a pedir. O importe do contrato é de máis de 842.000 euros, cun custo de 87 euros, máis IVE por composteiro. A distribución farase de xeito individual e os veciños recibirán instruccións sobre o seu uso. A cada un deles se lle dará unha explicación do funcionamento e como ten que facer para producir ou para ter un compost e que non lle cause ningún problema de moscas ou de outras cousas. Bien, unha vez desplegado, unha vez que, digamos, xa estén en funcionamento, pois haberá un seguimento a posteriori de como se usan esos composteiros. A intención do goberno local é xeralizar este servizo e conseguir que cada vivenda elabore o seu propio compost, un camiño que busca a desaparición da recollida de refugallos orgánicos. A recollida de orgánicos, evidentemente, ali onde non haixa produtor non é necesario, porque senón sería un gasto a maiores e un gasto inútil. É dicir, estaríamos duplicando un servicio. O contrato terá un prazo máximo de prestación deste servizo de 2 anos, dándose por finalizado cando se complete o reparto dos 8.000 composteiros. A previsión do Executivo é que este adxudicado a principios do vindeiro ano.